Hugo, Laura e Laura. Somos alumnos do IES de Cataluña, somos Fijairo. O Mecheiro é un libro que debes ler porque é gracioso, divertido, non sei, que podes contar aquí? Seguramente coñezades a Dávila porque as súas viñetas circulan moito por internet e seguro que alguna vez vos mandaron unha parida polo WhatsApp ou polo Facebook e que tú colles calquera libro, ábrelo por calquera páxina e encontras algo que che fai reír. Vale para todas as edades, para todos os públicos. O Mecheiro é un libro que gustanos moito. E que non é moi difícil de entender, vamos a ver, algúns chistes Se de eres galego, complexidade é moi difícil de entender. Bueno, si eres de Zaragoza, pues